Pero no podemos decir que estamos en sintonía. Estamos cumplindo pois, o que é o protocolo habitual en Santiago, que é a visita institucional ao reitor da institución fundamental de Santiago. Non só porque forma parte da nosa cidade dende hai máis de 500 anos, pero esencialmente o que hai é un proxecto compartido para esta cidade e para esta universidade. Marcada en dúas cidades, patrimonio da humanidade, Santiago e Lugo, pero especialmente no que é a universidade, a conexión que ten que haber entre os proxectos da universidade e os proxectos da cidade, pois é imprescindible. Que é que temos que facer máis cidade, abrirnos máis en esas líneas que se acaban de dicir. Sí. Pero bueno, os medios obligan a... Exactamente, sí, para que non te... Tenen que salir al... Sí, tamén nos permite... Pues, bueno. Porque solamente antes de verlo, encantado. Pues, adiós.